Boas amigos, son o doutor Simón Pardiñas, especialista en cirurxía, implantoloxía e periodoncia. Hoxe imos falar sobre os herpes orais. Os herpes orais son unha infección viral que afecta a unha gran porcentaxe da poboación. Neste vídeo falaremos das causas e tratamento deste tipo de enfermidades. O herpes no beizo, coñecido coloquialmente como calentura, e o herpes intraoral son unhas infeccións causadas normalmente polo virus do herpes simple tipo 1. Ás veces é causado polo virus herpes simple tipo 2, aínda que normalmente está máis relacionado coas lesións xenitais. O virus do herpes simple é extremadamente contaxioso e transmítese a través do contacto directo con lesións ulcerativas activas a través de secrecións como a saliva. Bicar, compartir cubertos, roupa ou practicar sexo oral cunha persoa infectada pode causar transmisión. O período medio de incubación adoita ser de 7 días. Unha vez que se tivo un contacto inicial, o material xenético do virus viaxa a través das terminacións nerviosas da pel e mucosas ata chegar ao ganglio do nervio trixémino, onde se asenta. A partir de aí, pode reactivarse debido a diversos estímulos como febre, baixada de defensas, infeccións, cambios hormonais, estrés, etc., causando infeccións locais recurrentes. Dentro dos herpes bucais simples podemos atopar diferentes entidades. Xinxivostomatite herpética primaria. Ocorre a primeira vez que o virus entra en contacto co corpo. Xeralmente ocorre en nenos e é a principal causa de estomatite en nenos pequenos. Herpes labial recorrente. Ocorre en pacientes que previamente sufriron unha infección herpética. Adoita aparecer na unión do beizo coa pel. Máis do 60% da poboación adulta sufriu un brote de herpes na súa vida. O herpes intraoral recorrente. Ocorre en pacientes que previamente sufriron unha infección herpética. Adoitan aparecer pequenas burbullas en forma de ramo no padal e nas xenxivas. Os adultos adoitan sufrir herpes labial recorrente e, unha vez que se produciu un episodio, o virus permanece inactivo nas células nerviosas e pode aparecer como outro herpes labial no mesmo lugar que antes. Estes brotes adoitan ir acompañados destes síntomas. A infección por herpes comeza con síntomas previos de escozor, picazón e unha sensación de formigueo moi localizado no bordo dos beizos. Despois dun par de días, aparecen pequenas burbullas amareladas que normalmente se desenvolven ao longo dos beizos ou en zonas próximas como as meixelas e o nariz. Nalgúns casos, poden manifestarse no interior da boca en forma de úlceras dolorosas no padal ou en xivas e que adoitan curar nun plazo de 8 a 10 días. As burbullas xeradas na tapa anterior secan e rompen, xerando feridas abertas pouco profundas que presentan pus e que posteriormente formarán unha costra. Estas costras desaparecen nun prazo de 8 a 15 días. Nalgúns casos, o herpes esténdese ata o interior da boca. A aparición dos síntomas consiste en vesículas agrupadas semellantes ás do herpes labial, que se localizan principalmente no padal e nas xenxivas. Estas vesículas ulceran moi rapidamente provocando inflamación e dor. Normalmente, cúranse de cicatriz dentro de 8 ou 10 días. Se é unha primeira infección polo virus do herpes simple, ademais dos síntomas mencionados anteriormente, tamén pode causar febre, dor nas xenxivas, dor de gorxa, dor de cabeza, dores musculares ou ganglios linfáticos hinchados. En nenos, o primeiro contacto e a infección polo virus do herpes adoitan ser asintomáticos, aínda que tamén é posible que cause unha xinxivostomatite herpética, que é a causa máis común de estomatite en nenos de 1 a 3 anos. Esta enfermidade adoita causar febre alta, malestar xeral, dor de cabeza, diminución do apetito e dor de gorxa, polo que pode confundirse cunha farinxite. Despois duns días, as xenxivas inflámanse e hinchan e causan unha grande dor ao tragar. Un par de días despois, aparecen múltiples burbullas en calquera parte da boca. Ao ser un virus que se transmite por contacto, é importante evitar o contacto directo con persoas infectadas cando hai manifestacións clínicas de ampollas e vesículas. Existen diferentes recomendacións, como non bicar a ninguén con este tipo de lesións, non compartir utensilios domésticos nin as toallas con persoas afectadas polo virus do herpes, nin outros produtos téxtiles para a limpieza diaria. Usar profilácticos durante a práctica sexual con persoas afectadas.
Lave as mans especialmente con frecuencia se está infectado ou vive cunha persoa con herpes labial. Se xa estivo infectado polo virus do herpes, para evitar a recorrencia tamén é aconsellável reducir o estrés, dormir un número suficiente de horas ao día, manter unha boa dieta, aplicar protector solar nos beizos e bálsamo hidratante. As lesións causadas por este virus adoitan resolverse por si soas nunha ou 2 semanas, aínda que a veces este plazo pode duplicarse. Durante este período, o tratamento adoita ser: se se detecta cedo, pódese tratar con medicamentos antivirais para reducir os síntomas. Unha vez manifestado, o tratamento adoita ser sintomático, con xeles protectores e anestésicos, aínda que a aplicación de frío local tamén pode axudar a aliviar o malestar. En calquera caso, recoméndase non tocar as lesións para evitar infectar a zona afectada, dificultar a curación ou estender o virus a outras partes do corpo. Agardamos ter respondido ás vosas dúbidas sobre herpes oral. Non vos esquezades de suscribiros a nosa canle e podedes deixar todas as vosas dúbidas nos comentarios dos vídeos. Moitas grazas.